fun monaguillo, pois cando tiña 8 ou 9 anos, hasta os 12, os 13, xa daquela, dalle ben o cura que nos o que implantou moito aquí o das campanas foi un cura que estuvo aquí, que se chama don Felipe Fernández de Figueira. Pois eu levo desde os 8 ou 9 anos, despois deixei, porque tal, e agora levamos 4 ou 5 anos, que entramos eu máis este de San Cristán, os dous. Eu toco desde hai 5 anos. Nos aprendemos a tocar, pois practicando, intentando dar un toque como parece a muiñeira, que aquí había moita xente que tocaba, que non era San Cristán, e que tocaba as campanas moi ben, que repenicaban moi ben, muiñeiras ou jotas. Nós tocamos eso, o que nos salla, é unha campana tal, pero o que se intenta é que algo que sea algo relacionado ca música, o sea, ca muiñeira sobre todo, que era o que se tocaba aquí máis, non? No repique das campanas. E despois para difunto, aquí un caso se toca, cando te dan o aviso de difunto, te dicen se é home ou muller. Para distinguir se é home ou muller, pois se é muller, tocas unha xeira, pois ti podes contar 40, 50 bateladas cada xeira, máis ou menos, ou eu toco máis para que a xente se intere, ou sea, para que a xente se intere, eu toco sobre 100 bateladas cada xeira, 100 bateladas, tocas 100 bateladas, e cando se toca al difunto eu toco despacio, ou sea, toco tan como de pena, ou sea, como máis lento, non? Tan. Cando paras, tocas esa xeira, paras, se é muller tocas 2 bateladas, ou sea, tocas un espacio bastante amplio para que a xente conte cales son. Tocas unha, esperas un cachiño, como medio minuto máis ou menos, ou que deixes que e tocas outra, esperas outro momento e tocas outra xeira, igual que a primeira, e despois sigues tocando 2 bateladas cada 5 ou 10 minutos, ou cada tempo que sea durante a mañá. Bueno, para iso despois tocas a mañá e a tarde. Cando é un home, pois é igual, pero o que faz é que en vez de tocar 2 bateladas, tocas 3 no medio das xeiras. Se repenica polas festas. Normalmente, o víspera da festa, se repenica antes de poñerse o sol, cando está poñendo o sol, que cando botan as bombas, pois se repenica en paicecillas dos veciños, que se da costumbre de se cura, de que hai festa. E entonces repenicaban. Pois había aquí moita xente que lle gustaba repenicar. Quindoxe, era aquí nunha casa aquí de Calexo, que agora xa non podo subir arriba, pero cando ven ainda fai un ano quero subir arriba a repenicar, e repenican moi ben, pero moi ben, pero xente que está no límite dos 90 anos. A campana, pois, claro, ten un componente religioso, pero ten moitos outros, que era, como non había cousas que hai agora para comunicarse, a campana usábase como para dar avisos, que moitos tiñan un carácter religioso e outros non. E tocas un día como hoxe, toca tan, e non lle quede un sonido. A veces que cando tocas, ca mesmo impulso, ca mesma forza, queda un sonido largo, así que calo tan queda ese sonido da campana. E depende iso moito do tempo, o sea, do tempo, da climatología depende moito. Non depende de como toques ti. Ti estás tocando igual todos os días. E depende de... Eu creo que moitas veces eu cando sinto máis, cando noto máis, é cando está bon tempo, o sea, que está un tempo seco. Entonces é cando queda ese zumbido da campana, así que cando outros días non queda nada, como eu toco hoxe non queda nada, tocas, non queda nada, sí que é verdade. Dice a xente daqui, cando toca moito a campana, malo, logo vai morrer alguén. Esos son supersticiosos. Son supersticiosos, pero te dicen o sí mismo. A veces estás tocando aquí cando suena a campana, pasa por aí alguén e dice, hijo de un neto, logo vai ir outro, logo. Que dalle moito sonido a campana. Toa moito a campana. Claro, tócase, se xinte, pasas por aí a xente que pasa pola carretera, xinte que queda, eso é, pero non é eso. Cando tronaba, tocaba na campana porque lles parecía que eso tiaba un xabo.
Iso ainda o tiño sentido, vamos, teño sentido as campanas cando era un neno, pero iso hai 50 anos. Claro, este país está cheo de magia, de superstición. E a da campana, pois eu penso que era algo parecido a eso.